Dende o BNG acusan a Comisión Europea de prevaricación por ter aprobado o regulamento que proíbe a pesca de fondo en máis de 80 caladoiros sen o preceptivo informe socioeconómico. Por esta razón, recorreron a medida ante a Defensora do Pobo Europea. Recurrimos á Defensora do Pobo Europeo como outra das medidas de presión ilegal por denunciar a Comisión Europea por incumplimento dos actos administrativos. A Comisión Europea comete prevaricación, o comisario debería dimitir por un acto de prevaricación por mal uso desta aplicación deste regulamento e desta execución. Por que? Porque unha medida de un impacto económico tan grande ten que ir aparexada non só dun informe científico, que por certo é de hai un ano, senón dun estudo de impacto socioeconómico, como se fai en calquera medida legislativa en Bruxelas e de normativa comunitaria. E, polo tanto, hai unha ausencia dese estudo de impacto socioeconómico. Se comparamos este porto con outros portos europeos afectados, este é un dos que máis afectados está, no caso de Ribeira, e, polo tanto, a Comisión comete unha ilegalidade, que non avaliar ese informe. Así o comunicou a eurodeputada Ana Miranda aos representantes do sector que esta mañá asistiron a unha xuntanza con responsables do BNG, entre eles a deputada Rosana Pérez. Dende o grupo parlamentario piden á Xunta que convoque de xeito urxente o Consello Galego de Pesca e instan tanto o Goberno autonómico como o do Estado a recorrer a resolución europea pola vía xudicial. Vimos como ata antes do día 15 a Xunta de Galicia anunciou por activa e por pasiva públicamente que interpoñería un recurso xudicial se a Comisión Europea tomaba definitivamente esta decisión. Pois ben, unha vez que se tomou, vemos como a Xunta empeza a recuar e empeza a decir que efectivamente quen o ten que presentar é o Estado. Nos coidamos que tanto o Estado español como a Xunta de Galiza deben tomar este tema en serio e como prioritario absoluto e, polo tanto, interpoñer recurso pola vía xudicial canto antes. Os nacionalistas animan tamén a Xunta a poñerse ao lado do sector e liderar unha movilización social para exercer presión ante as institucións europeas.